O alarmismo que se creou a semana pasada ante a chegada das chuvias e a posibilidade de grandes perdas de colleita en Rías Baixas pasou esta semana coa chegada do sol que nos acompaña. Sol que incluso lle está a permitir ás adegas facer unha vendima máis escalonada e prolongada no tempo. A colleita será hoxe o noso tema central en Orixe e Calidade. Comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posto ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Con calma e deixando as uvas que acaden o nivel óptimo de maduración. O paso das borrascas e a chegada do anticiclón está a permitir aos viticultores de Rías Baixas ir facendo unha vendima selectiva, alongada. É o caso de Martín Kodax. Empezaron o luns polas parcelas máis maduras, onde había maior gradación, aínda que as primeiras uvas xa recolleron hai unha semana, xusto antes da chegada das chuvias, en fincas que ían máis adiantadas e destinadas a elaboracións especiais. Agora, pasadas as precipitacións e en previsión de tempo anticiclónico, Martín Kodax respira e programa unha vendima progresiva. O groso, como a meirande parte das adegas da subzona, agárdase para a fin de semana. O fin de semana estábamos bastante preocupados respecto ao tempo e tal como iba a evolución, non? Pero agora parece ser que por suerte vamos a ter unha vendimia tranquila climatolóxicamente, entonces as viñas que están, vamos a empezar a sacar a un ritmo suave, e as outras, esta semaniña que lle vai vir de bo tempo, vai lle vir moi ben para chegar aos parámetros de grado e acidez que estamos buscando, non? Uns parámetros que nesta parcela de Ribadumia roldan os 13 graus, pero hai outras das que xestiona a adega que aínda non acadaron os 12. Neste momento estamos sacando a uva de 12,80 a 13 grados. Entón, é a primeira, tamén son as mellores uvas, pero estas viñas que agora están 11,5, 11,80, que tal, pois se lle deixamos pasar 4 ou 5 días de bo tempo por deshidratación, vai perder un pouquiño de agua, como choveu tantísima semana pasada, entonces 4, 5 ou 6 días que lle pase, pois vai a mellorar. Mentras esteamos co tempo seguro, vamos a intentar facer a vendimia un pouquiño máis lenta, non?
Calma, por tanto, nestes días. Están dando prazo aos froitos para que culminen a maduración ao sol que nos acompaña. E será ese clima o que marque o tempo de duración da colleita. En Martín Codax teñen capacidade e infraestrutura para dilatala ata 15 días ou coller toda a produción en 5 de ser preciso. Se a previsión climática é boa, pois vai ser ordenada e lenta, podemos estar falando de 10-15 días de vendimia. Se a cousa se complica, se vemos que por esperar vamos a perder máis do que vamos a ganar, entonces temos capacidade para que en 5 días poder meter todo, non? Entonces vamos a ordenar nós o ritmo de vendimia en función da climatoloxía e de como vayan evolucionando as parcelas, non? Xaquín Martínez recoñece que este foi un ano complicado en canto ao mildiu, pero malia as malas condicións climáticas conseguiron salvar a campaña con uvas en moi bo estado, sobre todo en viñas con sistemas de conducción en espaldera. A experiencia deste ano demostrou que é unha alternativa moi factible para evitar ou paliar o efecto destes fungos ou permitir unha maior aireación dos acios. Este ano tuvemos un ano complicado, sobre todo co tema do mildio, porque non deixou de chover, climatolóxicamente foi difícil. E a ventaxa que teñen as espalderas frente ás parras é que podemos despuntalas, podemos parar o crecemento activo, non? É donde máis mildio hubo foi nas puntas e na parra non é factible facer un despunte. Pero aquí sí, entonces, por medio de viticultura así un pouquiño máis precisa, máis intensiva, pois fomos capaces de parar eses ataques de mildio nas zonas en crecemento, entonces é un pouco a diferencia, as parras tamén hai parras boas e tal, pero o mildio, pois hubo algún momento onde nos foi un ano difícil, por decirlo así. Ano difícil por mildiu que se temeu catastrófico a semana pasada ante os posibles efectos da botrite. Pasou o medo, as parcelas manteñen un bo estado sanitario, cando menos as xestionadas por Martín Codax. Este ano estamos observando que despois das chuvias non está habendo un ataque de botritis potente, non? Entonces, as que estaban mal xa están, esas hai que escollelas e tal, pero as outras están mellorando con estes días que están pasando, non? Entonces, non por vendimialas agora vamos a perder respeto. Entonces, é mellor ter un pouquiño de templanza nestes momentos de estrese de nervios e esperar un pouquiño, porque esas uvas que están agora casi para chegar, se temos bo tempo, van a chegar a un bo balance. No Salnés, Martín Codax posúe 35 hectáreas de xestión propia, 260 dos cooperativistas e preto de 70 hectáreas de viticultores os que lle mercan a uva mediante contratos homologados. Nas fincas propias, que é onde poden facer estimacións máis precisas, calculan recoller entre 250 e 300.000 kilos de uva. Ahora en vendimia, como estamos indo a un ritmo relaxado, por decirlo así, porque vemos que hai potencial a esperar, pois estamos sacando en torno a 15.000 kilos por día nos viñedos propios e temos contratadas en torno a 35 personas todos estes días de vendimia. Se a cousa se complicara, aumentaríamos o ritmo, pero para nós é un bo ritmo de vendimia para facer as cousas ben e ordenadas, non? No caso das parcelas que Martín Codax posúe na subzona do Rosal, tamén detiveron estes días a vendima agardando a rematar a maduración. Normalmente no sur os traballos de colleita comezan antes que no Salnés ou ir o ciclo máis adiantado, pero este ano a situación excepcional está a facer que as vendimas queden parellas no calendario. Imos agora cara a outra das grandes cooperativas de Rías Baixas, a Condes de Albarei, que xa semana pasada colleitaba as primeiras uvas para elaborar o pé de cuba do enxebre. Este luns xa iniciaban a vendima das parcelas, cuxas uvas irán destinadas a esta elaboración. O igual que Martín Codax, Condes de Albarei, realizou a semana pasada unha pequena colleita de uva para elaborar o pé de cuba dun dos seus viños especiais, o enxebre, e o luns continuaban coas parcelas seleccionadas para esta elaboración. A chegada do anticiclón doulles un respiro e despois dos nervios da pasada semana tamén tomaron con calma a vendima. Hoxe arrancou o groso da colleita nas parcelas que van acadando o balance ideal de grao e acidez. E segundo Alberto Barral, as viñas estánse a comportar segundo previsto, cunha boa evolución da maduración que lles permitirá ir recollendo os acios de xeito pausado. Nós facemos unha vendima escalonada que pode tardar uns 10-11 días, máis ou menos, pero todo vai depender pois, un pouco da maduración das parcelas. O ser escalonada o que nos permite, pois, as parcelas máis retrasadas e permitirá durante unha semana chegar aos parámetros ideais, mentras que as parcelas estas máis adiantadas as podemos recolectar a finais desta semana. Pero como non todas as parcelas teñen a mesma situación nin o mesmo nivel de maduración, houbo uvas, como dicíamos, que xa se comezaron a recoller a principios de semana. A semana pasada recepcionamos as primeiras uvas para elaborar o pé de cuba. A súa función sería para podernos hoxe procesar o enxebre,
Para o enxebre o que facemos é seleccionar as mellores parcelas con máis de 30-40 anos de antigüidade e que a día de hoxe pois, xa teñan unhas condicións específicas, que pode ser que ronde os 12 grados e medio e unha acidez de 8 puntos máis ou menos. Entón, a día de hoxe é moi complicado encontrar estas parcelas porque este ano de momento de forma xeral non chegan aínda a estes parámetros, pero fixemos a selección das mellores parcelas para poder facer esta elaboración. Unha selección que este ano tivo que ser exhaustiva. Do medio milleiro de viñas que supervisaron só unhas 40 pasaron o exame. Son máis que o ano pasado, xa que buscaban igualar o volume de uva colleitada para poder elaborar a mesma cantidade do enxebre. A pesar das chuvias e do complicado que fixo esta campaña o mildiu, as uvas chegaron en perfecto estado sanitario. As parcelas que seleccionamos por enxebre non hubo problemas por unha razón. Bueno, son parcelas de terrenos pouco fértiles, con pouco vigor, pouca produción. Este tipo de parcelas foron as menos afectadas por botrite, por mildiu ao longo da campaña. Entonces, este tipo de parcelas non sufriron tanto. As que máis sufriron e máis poden ter problemas de botrite este ano pois son parcelas fondas, pouco ventiladas e moi vigorosas. Entón, claro, este tipo de parcelas xa estaría máis que descartado para esta elaboración. Mentres se recollían estas uvas a principios de semana, Condes continuou coa realización de controis de maduración nas demais parcelas dos socios, coa fin de determinar o estado das uvas tras as intensas chuvias da semana pasada e afinar o momento óptimo de colleita. Alberto Barral calcula que este ano Condes de Albarei collera en torno ao 20% menos que o ano pasado. Bueno, a miña estimación pois poderá rondar en torno a un 20% menos da uva do ano pasado. Todo vai depender un pouquiño pois, bueno, destas mermas por botrite, pois, donde quedarán. Eu personalmente creo que non vamos ter tanto como parecía inicialmente, despois das chuvias como se creou unha alarma, pero bueno, a mí me están sorprendendo moitas parcelas pois, o aguante que están tendo e o ben que foron capaces de soportar este problema. Este ano, como en anteriores, Condes de Albarei contratou en torno a 70 persoas para a recepción de uva en adega e medio cento de vendimiadores para recoller os acios de Pazo Baión. Saindo da subzona do Salnés e indo cara ao sur, o Condado e o Rosal adoitan ser territorios máis adiantados no ciclo da vide, aínda que este ano a meteoroloxía tamén freou a maduración dos froitos e non foi ata este luns cando comezaron o groso da vendima. É o caso de Lagar de Fornelos, con parcelas nestes territorios encambados. Aquí, en Arousa, entraron aínda hoxe a vendimar. Quizá a zona onde máis temprana foi a zona do Condado, logo o Rosal e logo o Cambao. Nós temos unha influencia do Cambao e o Rosal máis atlántica, digamos, non? Entón, de alguma maneira, eso retrasou un poquinho máis a maduración. Pero, bueno, además, as chuvias da semana pasada que foron bastante fortes. Como te comentaba antes, empezamos ali o lunes, aquí empezamos hoxe, e teremos ahora 15 días de vendima nas dúas zonas, non? Nas detarias de viñedos que colleita Lagar de Fornelos non se rexistraron ataques de mildiu durante a campaña grazas á aplicación rigorosa de tratamentos fitosanitarios. O que se comeza a aparecer é algún que outro brote de botrite, polo que o criterio de programación da vendima está a ser a gradación. Con 12 graus recóllense as uvas para evitar que a botrite progrese e poida causar estragos. O tema da botritis pois nos está afectando ahora en las parcelas que apareceron a partir destes días atrás, non? Non é todavía moi grave, pero bueno, eso, hai que convén ir recollendo a uva e disminuindo o riesgo do que queda fora, o sea que sempre nos vamos a recoller uns 600.000 kilos de uva e non o podemos facer un día, porque temos casi 150 personas cortando uva, pero iso vai levar un tempo e convén ir reducindo o riesgo do que temos na finca para acelerar no último momento en caso de que se torza ao tempo. Polo momento, as uvas que están colleitando atopanse en moi bo estado sanitario con pouco que escoller. Aínda así, desde Lagar de Fornelos fan un control moi exhaustivo en vendima para garantir que toda a uva que pase a adega estea san. Control que comeza na finca. Cada parella de vendimadores posúe un código co que se identifican tamén as caixas das uvas que recollen, de xeito que a adega pode valorar o traballo de cada viticultor e corrixir posibles erros. A uva que, ademais de seleccionar moi ben na finca, pois ao chegar á bodega temos unha mesa de selección donde, como a cada caixa está identificada por a persona que a corta, pois podemos saber se a xente está facendo ben, quen o fai mal, para decir, mire, isto non se fai, e iso nos permite coller a uva en perfecto estado. Ángel Suárez recoñece que o ideal sería colleitar os acios cunha gradación superior a 12, pero como explica é preferible ter uva san. En canto a acidez un pouco elevada, corrixirana en adega cunha maior porcentaxe de fermentación maloláctica.
tanta chuvia, 170 litros a semana pasada, o que fai incluso foi baixar un pouco a graduación que sabemos obtido, ¿no? Entonces ahora pues uns cuantos días lle ven ben para que se recupere e recollelo, e bueno, se non o temos no que nos gustaría, pero tamén hai que valorar todos os días esas dúas cousas, ¿no? No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Hai uns días asistíamos en Barro á presentación do novo proxecto de Viña Moraima, o Moraima Caíño 2013, un monovarietal tinto que vende incorporarse á denominación de orixe en Rías Baixas e que sai ao mercado en edición limitada. Unhas 150 persoas tiveron a oportunidade de degustar hai uns días en primicia o novo tinto amparado pola denominación de orixe Rías Baixas. Trátase do Moraima Caíño 2013, un monovarietal 100% caíño tinto elaborado pola adega de Barro Viña Moraima. Ha sido una elaboración muy mimada, hemos querido respetar mucho la variedad. La idea principal fue juntar todas las uvas de los socios que se hacían de forma individual en las casas de cada uno de ellos y de forma tradicional, y quisimos darle más valor y poder potenciar la variedad sin pasar por barrica, además intentando ver qué es lo que la variedad nos quería decir en toda su expresión, ¿no? Salomé Cancela, socia fundadora de Viña Moraima, foi a encargada de abrir o acto de presentación, lembrando a tradición dos santergos e poñendo en valor o seu coidado esforzado dos viñedos. Unhas plantacións de caíño que fixeron posible que agora saia á luz esta nova elaboración. Para Moraima, dende que nacemos no 2006, digamos que isto é como na vida dun ser humano cando casas a primeira filla, non? Cando logras sacar ao mercado un produto que estaba casi desaparecido en Rías Baixas, que representa menos do 0,5% da produción de todo o que se produce en Rías Baixas, e que aquí na zona de Barro, no Salnés Alto, houbo viticultores que souberon aguantar esta cepa que polos anos 50-60 se cortou masivamente para plantar híbridos que eran de máis rentabilidade económica e que hoxe se convirte nun viño que casi é unha reliquia en Rías Baixas, un monovarietal de caíño. Hoxe en día é reconocido en toda España como unha reliquia. Somos a cuarta adega que comercializa este produto. Quixemos facer un produto máis fresco, sin barrica, pero moi cuidado en depósito, mantendo sobre lías, e cabe reseñar quizás sobre este viño que é todo el de producción de cepa prefilosérica. Non é de plantación nova, cepa en emparrado, cepa de máis de 100 anos, con uns racimos pequeniños, unha produción moi escasa, e o que lle aporta se dá recollido con unha madurez óptima, unha entidade ao viño de moita relevancia. O ano pasado, este viño que vamos a degustar hoxe, vendimámolo o 12 de outubro, coa uva casi pacificada, cun grado de alcohol estupendo, ten 12 grados con 2, sin añadirlle ningún tipo de azúcar, evidentemente, e penso que vos o diredes, cando o teñades na boca, que conseguimos aportar a marca Moraima, xa reconocida polo albariño tamén de cepas bellas, pois un viño de calidade, é o noso obxectivo. Roberto Taibo e Cristina Yagüe, enólogos da adega dende hai 3 anos, foron os artífices desta elaboración. Yo cuando he podido tener la ocasión de presentar este vino, lo que suelo decir, sobre todo a gente que no es gente no gallega, ¿no? Que pueden estar más acostumbrados a este tipo de vino, lo que siempre les digo es olvídate, no intentes comparar con lo ya conocido, tienes que poner la mente a cero y partir de una variedad con un carácter atlántico, con una acidez importante, con un tanino que hay que domarlo tanto en bodega como en botella, pero que bueno, que luego organolépticamente tiene unas características muy interesantes, ¿no? Por ejemplo, el nuestro, ahora lo vamos a poder ver, hemos ido apreciando cómo presenta algunos matices especiados de café, tostados y tal, y esto lo hemos ido averiguando a medida que que han ido pasando los meses, y eso es muy interesante en una variedad que, bueno, pues para elaborar como un vino joven como hemos hecho este año,
puede presentar toda esa serie de matices, ¿no? Afrutados, especiados, tostados y entonces, bueno, pues hay que partir de cero, Con Moraima Caíño 2013, esta pequena cooperativa de barro segue a apostar pola diferenciación e pola busca dun consumidor exixente que guste de saborear elaboracións xenuínas. De feito, este novo Rías Baixas sae ao mercado cunha edición limitada, pouco máis de 2.200 botellas. Que hoxe a cultura do viño está medrando moitísimo, sobre todo entre xente nova, e xente que se aventura, afortunadamente, a probar cousas novas e cousas exclusivas e ten que saber apreciar en cada unha delas as particularidades. Ten un mono varietal de Rías Baixas, é un viño moi atlántico, cunha acidez moi acentuada e hai que sabelo beber. O que non o sepa pode decir incluso que está picado. O gran bebedor de Caíño sabe aprecialo. E para saber diferenciar todas esas notas, a sumiller Mercedes González encargouse de dirixir unha cata comentada empezando pola proba duns sacios de Caíño Tinto colleitados en finca esa mesma tarde. Eu descubrino xa en xullo na cata que tuvemos en Cambados no Museo do Viño. Estuve esta tarde no viñedo, é fantástico, un viñedo bello de máis de 100 anos que reproduce as características do Caíño e veremos hoxe co viño que inda que se mostre seguramente un pouco tímido ao principio que é moi varietal e que marca aí, xa decían os vellos, non? O Caíño, o rei do viño, mantén ese nervio, esa estructura, esa ligazón coa terra. Se ben é certo que na denominación de orixe en Rías Baixas os tintos son minoría, a súa gran calidade agoiralles un prometedor futuro. Así o considera Mercedes González, para que se debería fondar no coñecemento de variedades autóctonas como Caíño, máis os profesionais catadores. Creo que teñen os dous factores, teñen boa viña, teñen boa uva, teñen unha boa enóloga e teñen un concepto de territorio, no caso da cooperativa de Moraima, que van a intentar defender e explotar porque é como se fora un fillo, non? Entonces, hoxe sin dúbida é un día de orgullo para eles. Para mí sería un orgullo se realmente a xente que vimos do mundo profesional fóramos quen de ir coñecendo as nosas castes máis descoñecidas, non? Porque a xente de fora ao final sí que acaba entendendo moi ben os nosos viños, curioso. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Repasamos agora outras novas do sector nas breves. 3 profesionais ingleses vinculados á comercialización de viño visitan estes días adegas da denominación de orixe Rías Baixas na busca de novas elaboracións que introducir no mercado británico. Esta mañá estiveron na sede do Consello Regulador catando 10 viños da DO que aínda non están exportando a Gran Bretaña, unha cata que se está a completar con visitas a viñedos e adegas das subzonas de Ribeira do Ulla, Salnés e Condado do Tea. Mañá rematarán esta misión e terán visitado 8 adegas da denominación. Segundo explican estes profesionais, están interesados en atopar viños frescos con certa complexidade, pero doados de beber, xa que son as características que os seus clientes lles demandan. Coñecer a paisaxe e o entorno no que se elaboran é tamén moi importante para eles, xa que o consumidor inglés apreza coñecer estes detalles antes de consumir un viño. Misión Biolóxica de Galicia e Estación Fitopatolóxica do Areiro compartirán ata 2017 Unidade de Sistemas Agroforestais. CSIC e Deputación de Pontevedra, organismos responsables destas institucións, veñen de asinar un acordo polo que a Unidade de Sistemas Forestais do Areiro pasa a ser unidade asociada de I+D+I do Centro de Investigacións Científicas. A través deste acordo preténdese realizar estudos conxuntos e crear un novo coñecemento sobre o sistema planta-ambiente e aplicalo á obtención de variedades de cultivos como a vid. A finalidade é acadar unha mellora na calidade de vida do rural, na alimentación, na saúde e no medio ambiente.
O acordo terá vixencia ata 2017 e poderá renovarse por mutuo acordo por períodos de 3 anos. Inclúe compartir servizos, infraestrutura e equipamento, así como a publicación conxunta dos resultados das investigacións, a colaboración en congresos e reunións científicas e a participación en actividades de cultura científica. Ata aquí chegou o noso programa por hoxe. Agardámolos o próximo xoves con máis vendima e máis novas sobre o mundo vitivinícola. Ata entón, pasen moi boa semana. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do milдeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.